Xa estamos con Nusca Chousa abrindo de par en par as portas da nosa horta ou horto. Como estás, Nusca? Hola, que tal? Moi Moi boa benvida, tarde. Encantada de estar aquí como sempre. Pois nos, mira, encantados da vida e ademais cunha manchea outra vez de whatsapps da xente. Queres que empecemos por aí? Temos pendente aínda como conservar as sementes. Imos chegar a Nadal e seguiremos como No, conservar. tranquilo, non vamos fora de tempo, quero dicir. Sí? No, está ben. Temos tempo. Sí, Veña, sí. pois mira, vou comezar porque isto é o principal, o urxente, as cousas que nos van chegando dos ointes. Din por aquí, pra Nusca, teño unha pitalla. Cando a merquei, dixéronme que poliniza soa. Non me deu flor nin tampouco froito. Vai para 2 anos que a teño. A pregunta é, canto crees que tardará en florecer? A pitalla non é unha cousa que se están metendo aínda agora, que se está introducindo logo no noso, non é que teñamos grandísimas plantacións dela. 2 anos non me parece moito tempo para que empece a producir, porque realmente é como unha especie de cactus, necesita tempo para reproducirse. E non me parece moito tempo, 2 anos, porque é que eu intentei tela, pero cando me metín no mundo da pitalla vin que non era tan doado o tema de podala, o tema de recoller o froito, o tema de que hai como que drenala antes de que o froito empece a madurar para que lle quitar unha especie como de amargor, o sea que pareceume bastante complicado e abandonín a miña pitalla. Está ali, pero sin dar froito porque non sei podala ben e tal. Pero que non desespere. De todos os xeitos necesita como un entutorado característico, porque si pode mirar vídeos de Centroamérica e así, que son onde son os especialistas máis grandes, verá que teñen como unha especie como a de parra de viña que temos aquí, algo así parecido. De todos os xeitos, bueno, 2 anos non me parece moito tempo para unha pitalla. Pois hai que agardar, entón. Hai que agardar. O tempo é moi relativo. Sí, sí. Pregunta Madalena, que quere saber que tipo de aguacate se dá en Galicia con clima ventoso. O vento tanto para os aguacates como as chirimoyas, ese tipo todo de árboles que son... É outra introdución máis, quero dicir, están empezando a adaptarse tamén ao noso clima, aínda que aguacate, eu recordo na miña aldea, que antes de saber o que era, tiñamos un árbol inmenso do tamaño dun nojal centenario, o sea, non se sabía que se lle comían os frutos. Estou falando de hai 30, 40 anos, o árbol sigue aínda hoxe aí. Pero que tipo se dan? Danse todos. O problema dos aguacates é que moita xente quere os cultivar a partir de unha semente. E non sempre é tan doado, porque necesitan polinización. Aínda que agora xa hai especies que xa crean como con ambos sexos, se o facemos desde cuña, é dificilísimo que nos dé. A parte, é un árbol que precisa polo menos uns 12 ou 15 anos antes de empezar a dar como a non ser que veña xa preparado para tal fin, o sea, que veña xa como inxertado con unha especie que se adea rápido. Decías outro día que tamén había que podalo moito, non? Que non valía para arriba. A ver, podelo deixar medrar, o que che dixo este que recordo na miña aldea, que sigue ali, ten unha altura, non sei, pero mellor como un edificio de 5 pisos. O sea, é tremendo, é enorme, moito máis que un nojal. Se o deixamos que tire para arriba, que vai a comer eses froitos. O sea, non é que haga que podalo, pero é interesante para ter os frutos ao alcance. De feito, os produtores que hai aquí en España, que teño visto así un montón de vídeos para aprender máis e tal, teñenos a unha altura de non máis de 3-4 metros, porque así está unha altura que é accesible, tanto para coller os froitos como para coidalos se ten algunha enfermedade, por exemplo. Non son como as cerreiras, que teñas que plantar un macho e unha femia, non? Sí. Tens que plantar dúas? Sí e non, depende, porque se tes a suerte, por exemplo, de que o teu veciño a poucos metros, ou a menos de, non sei, a poucos metros, teña o árbol que pode polinizar o teu, que non ten por que ser o macho, o mellor é un cruce, un híbrido deses que fixeron que xa é ambos. E pode ser que chegue o polen ao teu, e que proliferen os frutos. Non é que teñas que plantalo ti, se na entorna hai algún que xa faga ese traballo. Que ves é o mellor para plantar porros e que non grelen? Vimos por aquí tamén. O tema do grelo e do puerro é un pouco así...
vai a depender de cando recolleu a persona que o sementou, de cando recoller esa semente. Porque a semente ten un período de recollida axeitado. Despois de cando plantara esa semente nos sementeiros, porque tamén lle vai a influir. A luna non é que vai a tirar moito dunha planta, porque unha planta realmente ten moi pouquiña capacidade de agua como para dicir a luna influye nela, non? Como por exemplo as mareas. Sabemos que no mar influye, pero porque é unha masa de agua de toneladas. Nunha planta tan pequeniña como un puerro non é que lle vai a influir a capacidade da forza da luna, pero o que sí lle pode influir cando está crecendo unha semente que está empezando a salir, e se é unha lúa chea importante, vai a haber un destello de luz continuo, o sea, vai a ser de día cando é de día e vai a seguir sendo como de día cando é de noite, porque esa semana sigue habendo luz continuamente. Entón a planta sigue crecendo. Se sigue crecendo e non ten un letargo, que necesitamos todos os seres vivos, un letargo de dormir, esa planta vai seguir crecendo, posiblemente cando a compres, se che grele. Agora, cando é o mellor momento para plantala? Tan pronto como acabe a lúa chea. O sea, o día que a lúa chea, ao día seguinte a lúa xa empeza a ir en devalo, xa empeza como a ir a menos. Entón, a partir de que sea a lúa chea, xa podemos o que é facer o trasplante. É o máis axeitado. Todo ano, o sea, o puerro todo ano, pero dase mellor no inverno. Claro, claro. Nuska Chus está con nós respondendo as vosas dúbidas. Teño máis por aquí, de Carme de Vigo, di eu teño aguacate. Din que se o podes dar froito cada 2 anos. Que se o podas, será? Din que se o podas dar froito cada 2 anos. Si está ben polinizado, non é cada 2 anos, o sea, dá todos os anos, non ten por que dar cada 2 anos. Non é bianual, o sea, si todo vai ben, si, por exemplo, recordemos que é un árbol que non é típico daqui, entón necesita un clima trópico, non? O sea, que non haga moito vento e moita chuvia. Aquí temos dabondo. Si cando está cas floriñas a punto de cuajar, ven unha ventoleira tremenda, os aguacates afetelle moitísimo o vento e o que máis. O sea, non lles gusta nada. Incluso se queiman as follas de arredor e parece que lle atacou algunha peste, sin embargo é o vento que non lles gusta moito. Entón, se as condicións lle son axeitadas e está ben polinizado, pode dar cada ano, non cada 2 anos. Moi ben, pois teño unha máis. Boa tarde, un agradecemento para Nuska. Tiña unhas suculentas trasplantadas e non me crecían. Vendo o vídeo de Nuska sobre os cepellóns que falamos aquí, descubrín que trasplantei mal. Pois volvín a levantaros, seguían igual, co cepellón igual de duro e cheo de raíces, e iso que pasou todo o verán. Agora xa o desfixen. Esta Nuska é un pozo de sabiduría. Grazas mil! Gracias polo programa, e a ver se lle dades un pouco máis de tempo á sección, porque sabe a pouco, di aquí Celi de Estramuro. Moitísimas gracias, Celi, por todo o apoio. Mira, é que me emociono hasta incluso cando a xente de verdade sigue os consellos que eu sei que funcionan, porque os cepellóns, no caso das suculentas moitísimo máis, son incapaces. Unha suculenta ten unhas raíces tan débiles, tan pequeniñas, que se a deixamos en ese cepellón, non vai a ser, non é quen, vai a quedar enana, non vai a seguir nin medrando, nin crecendo, nin ao mellor, nin reproducíndose siquera. Alégrame tanto que funcione. Xa verás como a partir de agora as túas suculentas van a ir arriba e van a ter un montón de filliños para que podas reproducilas. Pois xa sabedes, Nuska Chus está aquí todos os xoves. Mandádenos esas consultas por email, a través do WhatsApp, ou senón vía chamada telefónica, que tamén aceptamos. E agora si, veña, hincámoslle o dente a como conservar as sementes, Nuska. Si, realmente, a ver, estamos no mes de empezar a seleccionar e a gardar as nosas mellores sementes, pero, bueno, con matices, porque gardar sementes é unha cousa que hai que facer durante todo o ano. Depende de cando sea a época desa planta en cuestión. Por que setembro é o mes máis popular para gardar sementes? Porque digamos, as solanáceas, que son o que plantamos durante todo o verán, non? As plantiñas todas que temos durante todo o verán, os tomates, os pimentos, as berenjenas, os calabasís, os pepinos, sandías, melóns e todo eso, digamos que no inverno non se dan, é imposible. Entón, bueno, a intemperie, non sei se ao mellor nunha climatología representativa do clima, dentro dun invernadero poderás ser, pero de xeito natural non pode ser. Entón, por eso, setembro é o mes de empezar a gardar as sementes.
Nada, hai que empezar a seleccionar. Como escollemos? Escollemos dunha maneira moi sensata, pensando, non? Primeiro hai que escoller as plantas máis sans que aguantaron en setembro as climatologías da túa horta, porque sempre digo que cada horta ten as súas características. Non ten nada que ver ca miña, ainda que estea pejadiña á túa, porque ao mellor a túa ten un muro que lle ampara un vento que a miña non. Entón, pois, as mellores plantas, as que máis sans estean en setembro, esas son as que vamos a seleccionar para recollerte o froito. Despois sempre temos que recoller os mellores froitos, os máis gordos, os máis grandes, os máis visosos, digamos, non? E ainda que vayamos a guardar solo, por exemplo, imagínate, 2 dúcias de sementes de tomate, ainda que solo fose eso, eu recomendo sempre recollelas de 3 tomates. Por exemplo, non vai a ser que por calquera motivo ese tomate ou ese pimento teña algo que nós non vemos, que non percibimos e que nos quedemos sin esa semente. Entón, eu o que fago é para asegurarme 100% a miña continuidade das miñas especies preferidas de tomates, pimentos e berenjenas e calabacíns é seleccionar como varias pezas, non? Unha vez que están mesturadas, pois, despois jardo as que preciso. Para secar? Para secar, a ver, depende. Hai, por exemplo, si estamos falando, por exemplo, de flores adventicias, que son como de temporada, non? Cosmos, tajetes, non sei, astinias, que son tan favorables na nosa horta e que tanto nos van a axudar a atraer polinizadores, podémolas jardar xa ao largo de todo o verán, porque son plantas que botan unha flor e teñen unha continuidade moi lixeira, a flor madura, vai a haber xa sementes para recoller. O que pasa é que no verán estamos a outras cousas. O a min é que é verdad, hasta setembro non me acorda. Entón vamos a recoller as sementes que estean máis secas, que... En realidad hai unha palabra en gallego que a min me encanta, que me aprendeu miña nai, que eu non lle escoitei así a moita máis xente, a non ser a xente maior, que é telourar. Telourar significa... O sea, para mí significa o todo, pero o significado dela é cando un gran, normalmente é un gran, pero tamén se di da roupa que seca ao sol, que teloura. É un ruído específico que fai o gran, as sementes, normalmente, cando xa están moi secas. O sea, que teñen como un sonido como a hueco, a parte do seu peso que se volve moitísimo máis lixeiro, é como un sonido, non sei, moi característico, non? E entón, cando unha semente teloura, é o momento apropiado para empezar a jardala. E como as conservamos? Pois, a ver, hai moita xente que ten os seus propios trucos, e os meus preferidos sempre ten que ser en sobres de papel, mellor en papel, nada de plástico. Por qué? Porque si contén unha gota de humedad que para a nosa vista non é percibible, esa gota de humedad en plástico vai a facer como se fora un ecosistema, un microclima, e vai a generar como unha pequena nube que vai a facer vapor. Ese vapor vai a volver a pegar a semente e a semente pode germinar antes de tempo, ou pode collernos moho, ou, bueno, que se bota a perder. Entón, o papel sempre vai a facerlle como de materia absorbente, por si quedase alguna pequena... Queda un minutinho, un minuto. Xa vou avisando. É que eu xa che vía mirar por reloj e digo, xa debe de estar a acabar o tempo de remío. Bueno, botes de cristal nunca pechados tampouco herméticamente. Eu recomendo, a min gustame moito cando compras algunha cousa que che ven con estas bolsiñas de silice, sabes, que son como unhas bolsiñas de non ingerir, pero son moi boas para absorber. Metelas dentro do bote no que o jardes. Eu prefiero en caixiñas ou de cartón, de zapatos, unha vez envolveitas, etiquetadas debidamente en servilletas de papel, en sobres de papel ou en papel de periódico, que é moi absorbente. Eu prefiero poñelas incluso en caixas de madeira ou de cartón. Pero, se non, pois eso, poñerlle un algodón no medio, un pouquiño desas bolsiñas de silice, van nos a axudar moitísimo. Depois, dependendo de cada semente, pois poderá nos durar entre 3 anos, 4, 5 anos, depende. Seguimos a próxima semana? Seguimos, porque o bo é que temos por retomamos. diante tempo para seguir falando destas cousas que tanto nos gusta ter aquí no programa os xoves con Nuska Chousa, todo relacionado con o noso horto, a nosa horta. Que teña feliz semana. Igualmente, moitísimas gracias e hasta a semana que ven. Un saludo. Nico.